a todos. Joder, que cojones, tanta xente. Sí que traes peña, ti, mogollón de peña, Bueno, moitas grazas a todos que viñestes aquí a inauguración de o noso admirado Alfonso Rodríguez. Por fin hai unha exposición aí potente que nos encanta, tamén a Alfonso Rodríguez, Adriana Pérez e a Regui, que anda por ali preparado xa para facer a música. E bueno, eu estaba pensando como iniciar a miña relación con Alfonso, porque eu conozco a Alfonso de cando tiña o bar ali no Olledo, que me chegabas así super nervioso aí e tal, aí cos fanzins, dime, oye tío, déxame estes fanzins aquí, para vender e tal, e estaban acojonantes, a mí me encantaban os poemas e todo o que tiñas ali, os colás que tiñas nos fanzins, eran maravillosos, e nós teño guardados por aí, incluso en algún caixón dun moble do Olledo, non sei se que... E bueno, tamén estaba pensando, unha das veces que fomos dar un paseo, Adri, Alfonso, Marita e eu, ali polo río, que pasou unha cousa curiosa de que íbamos andando e de repente indo para Untes, se vos acordades aquele paseo que fixéramos, bueno, había un árbore que estaba como atrancando o camiño, non? Sí, de acordo. De repente, pois tú vas sacando fotos, non? De repente vai un ciclista fostiao, quedou separado aí, e tú sacaste a foto, non? E o tío realmente fixo así como para mirarte, tú xa estabas como outra cousa, non? E logo ves a foto, bueno, é acojonante a foto, porque ves un ciclista aí diante así como parado, como se fora petrificado, como se fora unha escultura, é unha cousa así que é o que pasa coas túas fotos, moitas son hipnóticas, e son así como... e coller o momento exacto, é un momento de... Caeu o ciclista. Como? Caeu o ciclista. Creo que sí, ¿no? No caera, creo que non. Non caeu. Digo a volta, pero bueno, é unha imaxe que se me quedou na memoria, incluso sin a fotografía, a imaxe da foto, sin a fotografía, logo ves a foto e era alucinante, non? E bueno, ahora aquí apuntei, porque, bueno, para ser un pouco máis preciso, a memoria, pois tampouco é que falla de vez en cuando. E bueno, digo que Alfonso, despois de tantos anos traballando, facendo fotografía, facendo colás, facendo pinturas, que por fin as vemos todas así, un mogollón delas se ven en álbumes, que se ve todo millor, e hai unha perspectiva de toda a obra que fixeches e que faz, e bueno, pois é maravilloso, non? Ver todo así, pintura, fotos, colás, e os poemas que están en os libros. Bueno, eu chamote o cronista oficial do underground doméstico, aquí no Ourense, non? O sea, esas fotos extrañas que aparecen, pois, restos de obra en un sitio, unhas sinais tiradas, pero que sí que son significativas de algo, non? E, bueno, eu escribo, porque pasei preciso, como dicía, eres un cronista oficial do underground doméstico, das cousas pequenas, imperfeitas, desastrosas, casi. Pero onde seguramente vive un pequeno Deus, tenro e que comprende ese mundo e que fai que se afasten os demos, non? Os demos que nos levan ou que te levan a ti tamén, que axuden un poquinho a que tú te liberes de todo eso, non? A vida como un teatro caótico, performático, absurdo e impredicible. É de catarse de que vivimos no ridículo, en a lama da beleza, que é o que me provocan a veces as tuas fotografías. Estou falando un pouco máis das fotos, non? É de catarse de que vivimos no ridículo na lama da beleza. É a aceptación resignada do estrago constante da natureza, onde persiste a ferruxe. Pero alá ao fondo aparece un estrano humor que provoca un leve sorriso e, polo tanto, un mellor entendemento do humano. E logo tamén, bueno, iso é o que me provoca as fotografías, que é un mundo que está nese libro fantástico que tes aí das fotos, que ese libro maravilloso, non? Como se titulaba? Instalacións e outros deformidades pseudoartísticas no territorio rural. Se acuerda. Pero sí, é significativo o que estou dicindo con ese libro, tamén estou mirando as fotos e todo é moi significativo. E bueno, logo tamén falo da pintura, que a pintura, xa había visto tantas pinturas xuntas e podo ter unha idea, facer unha idea un pouco da túa pintura, que falamos só un pouco do tachismo, non? Que facía nos anos 40, anos 50, un tachismo enerxético, un estado puro, non? Fantástico, caótico, convulso e liberador, o sea, descargas cósmicas, alonxamento do discurso, espiritualidade instantánea, non? Supoño que é o que tú necesitas en el momento cando pintas, non? Bueno, esa é unha pintura. Hai moitísimo máis que falar, a verdade, porque é moi complexo, non? Meterse no teu mundo, é moi complexo, vais a moitos sitios,
bueno, supoño que habrá momentos ou anos que facías un tipo de pintura, logo facías outro tipo de pintura, incluso pintura magnífica, super, a mí me xenera moi bo rollo, verdad, moi unha enerxía especial, me xenera luz, non? Bueno, depois tamén falo dos colás, que tamén é un mundo aí que, vamos, que tes aí super complexo, e que das moita caña tamén, cos colás, sobre a condición humana, non? Me parece a min que é así, bueno, que ten que facer un artista, creo que é eso, non? Tamén. Eu chamo o fértil caos, non? Os superhéroes innecesarios, non? Alineación e mentiras, realidade cruel, absurdo e máscaras, desastres non razoadas, non? Bueno, así, uns títulos que lle puxen a todos, pero, bueno, é verdade que cada un ten que sacar as conclusións. Pero sí que, o que eu recomendaría a todo o mundo que lle dedicara tempo á exposición, porque é un universo super atractivo e, bueno, un universo que só pode facer tú, Alfonso, que é maravilloso. E nós estamos encantados de que estés aquí, a miña emoción, o meu corazón hacia ti, hacia Adri, hacia Rei, pero, bueno, é unha maravilla que estés aquí. E, bueno, ahora vai falar Marita e... Muchísimas gracias, José. Vou ser rápida, tamén vou ler, que non quero trabucarme nem esquecerme de nada. Estamos moi emocionados os dous, porque a verdade é que queremos moito a Alfonso, é unha persoa que senta-nos ben, o sea, senta ben ao ser humano, porque aporta moito equilibrio para nós, moita verdade, non? E ao revés? E ao revés? Non sei, habría que preguntar para él. Bueno, se non se ha escapado, pois igual non tan mal, non? Bueno, pois dicir que Alfonso foi para min unha porta visual ás rúas de Ourense. Eu vin, fai 8 anos que vivo aquí, o primeiro que mirei foron as súas fotos, en donde é unha sensación de realidade, como se eu mesma estivera a percorrelas só fixando os ollos aquí e alá, co misterio propio con que no andar pensamos e miramos. El é un artista polifacético, xa se ve, e increíblemente prolífico. E tamén nas súas fotografías, nas que hai interese por uns momentos e non noutros, hai, como diei, unha batalla co tempo, coa forma, pero tamén unha enorme facilidade, que isto é algo que encanta nos asociar a mí, unha enorme facilidade para manter nas obras unha parte libre, inconsciente, sen utilizalo, indo a par ou pelexando co seu consciente, nun baile entre o racional e o irracional. Ten tamén un rechazo voluntario por poñerle un laciño ás cousas, por atrapalas, estilizalas. Nunca o fará dende aí, digamos por poñerlo máis coherente, non? Ou por alguna razón que non pase, se non pasa visto bo da súa moral e sensibilidade, non o va a manipular, non? Por esta mesma razón, as súas fotografías teñen para mí algo de parpadeo que fago propio, porque me deixa unha sensación moi real, non? De como se combina o pensamento, o movimento e o sentimento. Porque xa cando camiñamos xa hai unha percepción, non miras para un lado, estás vendo o que está en ti en realidade, non? E logo amosa. Fai pensar na liberdade de acción. De igual maneira, toda a súa obra en xeral ponme nun lugar de pensamento en vivo. Estou ali notando ou batallando tamén ao ver as súas obras. A obra de Alfonso ten moito de crítica social, vibrada pola súa sofisticada sensibilidade, que é lóxico, tendo en conta a súa extensa vivencia en ámbitos contraculturais como Arregui e Adriana Pérez. Estas tres persoas que están aquí, Alfonso Rodríguez, José Luis Real Arregui e Adriana Pérez, teñen un camino longo que damos moito gusto reivindicar, porque é un activo en Ourense que ten que saberse, non? A de anos que levan invertido na cultura. Os tres teñen un camiño longo en terreos alternativos en Galiza, invertindo unha inmensa cantidade de tempo en investigar todo tipo de formas novas de expresión nos seus propios terreos. Arregui dende a música, sendo un músico brillante, ben coñecido, na escena musical da cidade e formando parte do proxecto World Noise que veremos nun momentiño. Proxecto audaz e sen concesións onde fan un achegamento á poesía dunha maneira diferente, no que se poñen en práctica novas canles de fusión entre a música e a palabra, experimentando coa improvisación e o azar.
que o azar é o que decía que non, que xa tiña a súa obra, na que parece que arte casual, pero en realidade está é porque deixa un espazo grande á liberdade, pero está tamén el totalmente involucrado nese proceso, non? Entón, vese a súa maneira tamén. Bueno, enchenos os nosos ouvidos o que fan Bornois de atmósferas ruidistas que nos fan vibrar, palabras cuso eco poético nos fan remeser. É outra forma de entender un recital, non? Ou de unha mezcla de son, música, poesía, bueno, unha improvisación que veredes agora. Adoitan ter acompañamento visual que corre a cargo de Adriana Pérez, coa mostra de vídeos experimentais nos que Adriana, unha inventiva maravillosa, desenrola o seu mundo propio. Nesta ocasión en vivo, dende o retroproxector. Eles prepararon esta actuación dende o máximo agarimo e rigor, e Xosé Maxeu estamos moi agradecidos a eles por tan bo traballo. Paso a ler o que me escribiu Alfonso. Expo Planetario. Primeiro foi Planetario. Hai moitos anos na Casa da Xuventude de Ourense. Unha exposición de Adriana Pérez e Alfonso Rodríguez. Nela recollíanse as obras de ambos, montaxes digitais, pintura e unha instalación con vídeo. A partir desa exposición surdiu a web expoplanetario.net, onde os dous artistas foron vertendo durante anos e anos ata a data centos de creacións de todo tipo, visuais e escritas, foto, vídeo, montaxe digital, poesía, collage, animación e un longo etcétera que asolagou a web. Dende o ano 2003 e ata este 2024, máis de 20 anos de partidos creativos dos dous creadores. Agora un deles, Alfonso Rodríguez, presenta nesta galería esta exposición onde recolle obra retrospectiva de moitos anos, en forma de collage, pintura, fotografía, vídeo e publicacións varias. Alfonso Rodríguez, antes Minus, é un poeta e artista nado en 1973 en Ourense, que ten publicado numerosos libros poéticos e non tanto, feito distintas exposicións e colaborado en numerosos proxectos dende que no ano 1999 coñeceu a Adriana Pérez na Escola de Arte Antón Faínde. Antes diso, Alfonso foi ocupa, fancinerista e xa poetastro. Dando tabarra coas súas creacións en distintos lugares da cidade. Diseñador gráfico dende o 2008, está ocupado o tempo total en pensar moito e realizarse no local. Comparte tamén con Adriana Pérez, redeiras.net, no barrio do Couto da cidade das Burgas, aínda que segue a considerarse poquino, pero non de pro. Neste local toca batería, recita, recopa revistas e pinta mona. Así anos e anos, facendo un fondo de armario nada desdeñable de todo tipo de obras, sen esquecer as poéticas. Dende o 2014, a partir dun libro autoeditado de collage e poemas, ao comezo de brincadeira e logo non tanto, forma e conforma coa súa compañeira editora Saurobooks, onde teñen publicado uns cantos libros a autores e autoras afíns e amigas. Os traballos que presentan neste espazo son obras que abarcan distintas épocas do artista, onde queda patente a grande produción do mesmo, enfocado sobre todo no mundo da collage, tanto abstracta como non tanto. Tamén hai pintura abstracta. Alfonso Rodríguez batallou e batalla contra o lenzo, con partes de auténtica esgrima que rematan unha loita descarnada na que se reflexa un colorido, moitas veces exultante, que sai do seu máis profundo e gris cerebro. Nesta exposición tamén hai espazo para os libros, maioritariamente poesía que ten publicado en distintas editoras, incluído Saurobooks, que están ali. Nesta exposición tamén hai espazo para os libros... Finalmente, a exposición conta unha retrospectiva de moitísimas fotografías que se poden visualizar nun monitor, unha parte ínfima pero suculenta da súa faceta como fotógrafo compulsivo que percorre a cidade de Ourense, atopando imaxes onde poucas veces a xente fixa a súa olhada. Outras imaxes que se proxectan son collages digitais e collages efímeras. Estas son composicións tipo collage fotografadas e que deixaron de existir no instante despois de ser retratadas. Por último, tamén se pode visualizar un vídeo de pezas curtas, outra faceta do autor dun cariz poético. Alfonso Rodríguez nunca tivo a oportunidade de expoñer un lugar tan longo e ancho. Para a presentación desta exposición
Resucítase Words Noise, un proxecto que se perdera no espazo temporal da pandemia despois de ter existido dende o 2015 como tal, e que consiste en spoken word e ruido. Isto é, con recitado do autor e guitarra eléctrica máis sintetizador por parte de arpista iniciado. Luis Real Arregui acompaña desta volta en directo con proxeccións a artista e compañeira Adriana Pérez.